moitas situacións do mundo real poden expresarse por medio de números, pero ás veces unha representación visual por medio de esquemas como mapas de estradas, redes sociais ou ata redes neuronais de inteligencia artificial poden expresarse por medio de nodos en liñas conectadas, que é do que trata a teoría de grafos. Un grafo é un conxunto de nodos conectados por arestas. O grado é o número de lados que sae de cada nodo. Por exemplo, non podemos debuxar grafos en levantar o lápis se hai 3 ou máis nodos de grado impar. Un dos algoritmos de teoría de grafos que se emprega millóns de veces a diario é o algoritmo de Dijkstra, ou do camiño máis corto. A súa utilidade é enorme: optimización de rutas de logística, de transporte, encamiñamento de datos en redes, distribución postal, etc. O principal uso é atopar o camiño máis curto, minimizando o tempo, custo ou espazo, como fai, por exemplo, o Google Maps. Edsger W. Dijkstra foi un matemático e científico holandés que en 1959 publicou o algoritmo, que deseñou 3 anos atrás en 20 minutos, mentre tomaba un café coa súa prometida, e pensaba como viaxar de Rotterdam a Groningen polo camiño máis curto. A modo de exemplo, podemos ver cal é a ruta máis curta entre a miña casa e no instituto no que estudo. Na imaxe, a orixe é o punto A e o destino é o punto F, marcando as distancias entre as interseccións dos camiños. Empezamos creando unha táboa cos nodos do grafo, empezando polo punto A. Partimos da miña casa e marcamos a distancia co resto dos nodos. De momento, só podemos chegar ata o nodo B e o nodo C dende o A. A distancia ata o punto B é de 200 metros e ata o C é de 400. O resto temos que marcalos como inaccesibles porque non podemos chegar directamente dende o punto A. Agora partimos dende o punto B. Como vedes, podemos chegar ata o C, polo que teríamos que poñer 300, polos 200 de antes e os 100 de agora. Tamén poderíamos chegar ata o E con 1200 ou ata D con 1000. Repetimos o proceso dende o punto C, porque, como vedes, é menos que dende o punto A. Só queda facer isto ata que cheguemos ao punto F. O uso dos grafos é innumerable, como a teoría dos grados de separación, conexión entre enlaces de páxinas web, etc. Convídovos a aplicar esta teoría a outros aspectos da vosa vida.